A cultura e a arte son moi necesarias. Pero nestes tempos que corren hai cousas máis importantes. E artistas, artistas de verdade, artistas somos todos. Pablo, estou tan orgullosa de ti. Eu de ti. Dixetes iso a túa nai? Non, aínda non. Queres contarme o que pasa ou prefires prolongar o misterio? É cousa de Pablo. É a primeira vez que escoito ese nome. Cando alguén como a ti quere algo, acaba conseguindo. A vida, Pablo, está feita para xente como a ti. A irmá volveuse tola e foise da casa. Como? Di que está enamorada. E vai vivir cun home. Pablo. Dime. Ti coñeces algún Federico? Non me chames fillo. Prefiro que me chames Pablo. Lucy, eu creo a tua irmã. Non lle vou fallar.